Valentín González Formoso reivindica a intención do PSDG-PSOE de gobernar en Galicia. O candidato á Secretaría Xeral Socialista reuniuse coa militancia de Boiro. Boiro acolleu un encontro entre a militancia socialista do municipio e o candidato á Secretaría Xeral do PSOE-PSDG, Valentín González Formoso. Formoso replicou a Gonzalo Caballero e reivindicou que a intención dos socialistas non é gañarlle ao BNG, senón que é gañarlle ao PP para gobernar en Galicia. Bueno, eu creo que a Secretaría Xeral do partido, a dirección do partido, non ten que ter como aspiración principal rebasar ao BNG. O noso objetivo é rebasar ao Partido Popular. Vamos a cumprir ese objetivo, non simplemente por unha cuestión de proxecto político, sino porque temos o objetivo de cambiar Galicia. Para iso que temos que rebasar é ao Partido Popular, non ao BNG. González Formoso aproveitou o acto para responder a Gonzalo Caballero, quen o acusou de manter unha actitude de convivencia co Partido Popular e co seu líder, Feijóo. Eu creo que Galicia e o Partido Socialista non pode vivir de clichés, non? Eu creo que a cidadanía sabe observar perfectamente aqueles que estamos nas institucións por cambiar a vida das persoas, as accións que estamos acometendo para elo. E, por tanto, pois, eu creo que son palabras a non ter en conta, sino máis ben os feitos cos que xestionamos as administracións nas que estamos, onde a protección social dos máis desfavorecidos, a reactivación económica e social son políticas transversais, o fomento da cultura, o fomento da lingua, o fomento da igualdade de homes e mulleres, son os pilares fundamentais da Deputación da Coruña, con un orzamento que este ano ten un 138% máis de recursos asignados para a protección social e un 78% máis para a reactivación económica. Por tanto, eu creo que a cidadanía nos vai a xulgar polo que fagamos máis que polo que digamos que queremos facer. O PSDG está levando a cabo reunións coa militancia alrededor de diferentes municipios de toda Galicia co obxectivo de ilusionar á xente. González Formoso explicou que a intención é ter peso en puntos claves de España. Creo que os compañeros e compañeras comparten que o PSDG ten que ser unha forza que estea acabarando a xente, como estamos facendo en 111 alcaldías, en casi 1.300 concelleiros e concelleiras entre grupos na oposición e gobernos municipais, intentando cambiar Galicia desde o mundo municipal. Temos que ter, ademais, compartido o principio de que non só estamos aquí para sinalar problemas, sino tamén para aportar solucións. E por riba de todo, a cidadanía galega espera dun PSDG que, como fixo noutros tempos, volva a ter criterios sobre asuntos do país. O PSOE galego continuará ao longo dos vindeiros días realizando reunións coa militancia de diferentes concellos de toda Galicia, presentando as súas propostas para esta campaña.